O Concello de Meis, especialmente a parroquia de Paradela, agardaba con ilusión o regreso das celebracións de Semana Santa. As representacións dos últimos días de Xesús chaman a atención de numerosos veciños da comarca e de toda a provincia que non se queren perder as actuacións de Paradela. Cualificada como festa de interese autonómico, o seu regreso foi un éxito. Pois a valoración foi moi positiva, tanto en como saiu, que se leu todo excepcionalmente ben, pese as novedades deste ano, como a afluencia de xente. Realmente o Viernes Santo creo que nunca vin tanta xente nunha Semana Santa de Paradela. A verdade é que foi unha avalancha humana de xente que nos acompañou e os demais días tamén, obviamente, e todo saleu moi ben e ademais o tempo acompañou, fixo calor e de verdade que a xente coa que falei, que era a primeira vez que viña, pois comenta que vai a volver, o sea, que vai recomendar a amigos e amigas que volvan. Entonces o balance foi moi positivo. A pesar de ter pouco tempo para preparar todo, os veciños e veciñas de Meis que actúan nas representacións ensayaron todo o posible para que as representacións volveran a ser un éxito. Ademais, este ano incluíron novidades como efectos especiais e globos en lugar de pombas. Sí, foi moi chamativo, de verdade que os efectos especiales foron moi bons porque este ano, xa o dixen, o Concello inverteu moito tanto no sistema de megafonía como na iluminación e esos efectos se notaron moito, sobre todo o Venres Santo no Monte da Croa, que foi unha representación excepcional e, bueno, pois hubo moitas novedades, hubo, xente que se incorporou ao elenco de actores e de actrices. Eu mesma participei o Venres Santo pois tamén caracterizada na procesión e onte tamén e a verdade que foi unha experiencia moi bonita e bueno, pois para o ano aí estaremos para facelo mellor todavía e esperemos que nos acompañen máis xente. As celebracións de Semana Santa e o bo tempo influíron a que numerosas persoas elixisen Meis para chegarse nas súas vacacións. Moi importante, en canto a Semana Santa a afluencia foi tremenda. En canto ao albergue aquí na Armenteira, nos comentaba a persoa que o resenta que estiveron desbordados durante toda a Semana Santa e me consta que os demais albergues por onde pasa a variante espiritual tamén, co cual o balance non pode ser máis que positivo. Dende o Concello agardan que pro ano, coa mellora da situación epidemiolóxica e con tempo de marxe para preparar máis novidades, a Semana Santa volva a ser un éxito en Meis.